Estamos na Goubea. É un nome de lugar ou microtopónimo dos máis antigos do casco urbano de Carballo. Antiquísimo. Os outros son transparentes, pero este é bastante complicado. Significa, a grandes rasgos, depresión, fondal, o que se corresponde aínda ca realidade. Aquí está a Rúa Baixa, que é ese mesmo topónimo, pero en transparente, parte baixa. Como se pode apreciar ás miñas costas, a Goubea está nunha depresión. Cara arriba é a Goubea Alta. Isto sería a Goubea Baixa, perdón, ou a Goubea original. É un topónimo dos máis antigos urbanos de Carballo, xunto con outros, pero poucos máis. E, nun principio, eu pensei que a Goubea, como hai un lugar que lle chaman a Goubella en Portugal, que tamén amosa o mesmo detalle natural, está nun fondal, están a carón da Goubea, estiveron os portugueses da Rúa de Portugal, os teodosios, que viñeron como os serranchíns e despois montaran aí unha fábrica de madeira. Pensei nun principio se sería un topónimo de traslado que puxeran eles. Isto despois decateime que non, é falso. Por que é falso? Porque a Goubea de Portugal está moi lonxe de onde vive esta xente portuguesa. Viñeron de Vieira de Leiría, que está a moitos kilómetros da Goubea portuguesa. Entón, é un topónimo auténtico, non é un topónimo de traslado traído por esta xente portuguesa. Meus abuelos viñeron de Portugal, polo meu apellido do Teodosio, xa te podes imaginar. Entonces, viñeron de Portugal, meu abuelo andaba cortando madeira, como moitos máis portugueses que viñan para aquí. Todos viviron en Ardaña. Logo despois compraron aquí en Vázquez de Parga, no número 100 actual, compraron aquí un terreno, puxeron a fábrica de madeiras. A calle Portugal hoxe débese a que eran os terrenos dos meus abuelos. Entón, bueno, chegaron a un convenio co Ayuntamento e aí se quedou a calle Portugal. Con isto, que meus abuelos, xe iba a decir que viñeron para aquí non sei en que anos, si que non o sei. E nós, pois, vivíamos mesmo en frente á calle de Buenos Aires, había un camiño, que non había calle ni nada, había un camiño que baixaba en frente á casa de meus abuelos, e ali abaixo había 3 casas, antiguas xa, cando nós vivíamos nelas. Éramos veciños que había ali, que non había máis. Un detalle capital que invalida de que a Goubea sea un topónimo de traslado traído polos portugueses, os serranchíns, Teodosio, etc., é que a Goubea está documentado moito antes da súa chegada aquí. Aquí deberon de chegar sobre o ano 1920 do ano pasado, e a Goubea xa está documentado polo menos en registros de principios de século, 1900 e pouco. Entón, iso é capital, xunto con que se repite o detalle natural nos outros lugares chamados Goubeas, que presentan tamén a mesma tipo de orografía. E no alto, depois había outra cousa que conocíamos, era a fábrica de Díaz. A fábrica de Díaz estaba por encima onde estaba Pedras Blancas, o campo de fútbol, pois ali era a fábrica de Díaz, conocíamos, a subir a costa da fábrica de Díaz, porque arriba de todo estaba a fábrica. E depois empezaba Mirón, no punto neurálgico da fábrica, Mirón para lá e a Goubea para baixo. Para min a Goubea era, xa digo, eran aí onde a calle Laracha que vai para baixo, a que sube para arriba, eran casas todas individuales. Bueno, así casas pequenas que se facían. Os que ali vivían, pois o meu marido saliu dali tamén, que viviu nunha casa desas. E para min esa era a Goubea, porque despois xa, máis para arriba, xa entrábamos casi o ese de Bertoa está un pouquiño máis adiante, onde casualmente estiría falando con xero e dixe que casualidade que onde era, antes ali había unha fábrica que chamábamos a fábrica de Díaz, e ali había o letreiro de Carballo para aquí, e outra empezaba con Bertoa, e agora está o letreiro moito máis alá. Vamos a ver, a Goubea entendíase desde aquí, desde a Dosinde, hacia arriba, hasta cerca da fábrica de Díaz. Despois xa estábamos de Bertoa.
E daqui da fábrica da Casa do Cinde para baixo, pois era a Braña. Non sei os motivos, o da Braña, imagíname que alá non está trolebuses ahora, o estuvo ali, trolebuses vello, ali había, non está a Caixa de Aforros, era todo unha Braña, que de feito levaban a meus abuelos. Non estaban os baños da Condesa. Non estaban os baños vellos, antes bueno, aquilo é todo Braña, claro. O único que había ali era a fonte pequena, baixando á dereita, estaban o prado ese e os baños vellos da Condesa que había ali. Recórdame que, baixando por aí baixo, había uns casiños de planta baixa e diante das portas a xente maior estaba sentadinho como estamos nos agora aquí. Na calle Montevideo non había máis que a casa que vivíamos nós e dúas máis que estaban pegadas, estaban as tres pegadas e non había outra casa ali. Pois a partir de aí foi cando se empezou a construir. E aquí arriba, na Vázquez de Paz, na Jovea, onde estaban meus abuelos, eu xa me acordo, claro, da casa feita de meus abuelos, onde tiña a fábrica e iso. Que, de feito, unha das cousas que me acordo perfectamente, que todos os anos, por San Juan, viña a banda de José María, ás festas, e cando viñan a facer o recorrido polas pasacalles, por aí e tal, na fábrica de meus abuelos, acórdame, tiñan un portal pintado de azul, abriran o portal, entraban todos, ali tiña a mesa preparada, ali tiña as súas copas de viño dulce, de coñá, e os seus pasteles, todos os anos. Era unha costumbre que tiña meu abuelo para invitar os membros da banda. E a calle, ali estaba a fábrica do Portugués. Estábamos xusto cando vas ora aquí de Pontevedra para arriba, no miro onde falo isto, enfrente, aquela era a fábrica do Portugués. Chamaban Portugués, e ali, bueno, abriron aquela calle polo medio, pero non, ali é Alberto Teodosio que está, pero Teodosio foi achegado, porque o pai de Teodosio casou ca filla do Portugués. Entón, por eso, quedou ali conocíamos tamén polo do Portugués. Pero era a Jovea porque era a costa toda inteira, onde íbamos nos colgados nos coches, nos camións. Íbamos ás carreiras a ver quen collía un camión, que o camión non arrancaba, entón colgábaste no camión para que te subira a costa toda. De onde podería vir a palabra Gouvea? Dunha palabra latina ou prelatina incluso parecida a cavea. Cavea deu gavia, a palabra galega gavia, que tamén significa o mesmo, non? É unha depresión. Polo tanto, a Gouveia popularmente, ten moitas posibilidades, e non todas, de significar o que estou explicando. Por esa casualidade de que se houbera unha soa Gouveia que non pudera ser contrastada con outras paralelas, non poderíamos estar tan seguros. Pero neste caso, sí. Entón, a Gouveia, depresión, fondal, unha especie de cavia. A palabra cavia era os anfiteatros romanos e os teatros aproveitaban gouveas naturais, cavias, para facer os asentos. Así non tiñan que traballar tanto. Creo que me explico ben. Por lo tanto, eso é a historia, o segredo, que desde hoxe non é un segredo, da topónimo a Gouveia, con un pariente en Portugal, a Gouveia, e con outro pariente, o campo da Gouvea, ou Jovea, no concello de Rendela, parroquia de Cedeira.